Daniel Andesa presentou Nena Pingüín na Pobra ante o alumnado de sexto do Salustián dos Reieiras. Trátase da obra gañadora da última edición do Premio de Literatura Carlos Mosteiro. O auditorio da Biblioteca Municipal Victoriano García Martí encheuse esta mañá de literatura, máis concretamente de literatura infantil. Daniel Andesa presentou a obra gañadora do 8º Premio Carlos Mosteiro, Nena Pingüín, e compartiu co alumnado de sexto de primaria do Salustiano Reieiras como naceu a súa historia. Como pai, sempre me preocupa o que lle poida pasar aos meus fillos, as miñas fillas neste caso. Entón, tamén me chama moito a atención as diferencias. Estou vendo aquí cantos sodes? 40, 50? Sodes unha recua deles? 41. Bendita paciencia que teñen esas profes. 41 rapaces, e estou seguro de que ningún vos considerades igual a outro, a que non? Todos tendes diferencias, e o que me fixo escribir este libro foi, como todos os pais, moitas veces temos que facer visitas a urxencias, a hospitais, a consultas por algún problema que pode ser un pouco máis grave, un pouco menos, pero desde os ollos dun neno, dunha nena, todas esas vivencias, ao final, se viven fora do drama. O Premio Carlos Mosteiro de Literatura Infantil naceu da man do Concello Pobrense, Barbantia e a Editorial Galaxia. A concelleira de Cultura Local, Patricia Lojo, agradeceu esta colaboración e a participación da trintena de escritores que concorreron ao concurso nesta edición. É unha satisfacción, non? Pois presentar esta nova edición do Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro, unha iniciativa que naceu pois coa vontade de facerlle memoria a unha figura importante como era o noso querido veciño Carlos Mosteiro. Ao mesmo tempo que queremos con este premio tamén é impulsar e darlle visibilidade á literatura infantil e sobre todo na nosa lingua, non? Na lingua galega. Algo que consideramos fundamental para seguir pois fomentando entre os máis novos, que sodes vós, pois a lectura, non? Que agora vos costa un pouco máis. A edición de Nena Pingüín correu a cargo da Editorial Galaxia e as ilustracións son de Momochi Miki. O director de edicións de Galaxia, Marcos Calveiro, destacou a historia que se narra nesta obra. Hai que recoñecer que é unha historia ben chula. Como unha nena da vosa idade, un día ten a mala sorte de que cae dun salgueiro e a súa vida cambia para sempre con unha cousa que ao principio parece tan parva e tan accidental como caer dunha árbore e esnafrar a cara. E ademais xúntase logo con un grupo de nenos e de nenas que, non todos os nenos teñen a sorte de estar aquí hoxe como a vos. Hai nenos que por diversas circunstancias e enfermedades están hospitalizados por moitas circunstancias. Isto ao final é un grupo de nenos que viven unhas circunstancias un pouco distintas a vos, pero que está moi ben contado e moi entretido. E coñecedes outra faceta de moitos nenos que polas súas enfermedades ou circunstancias están hospitalizados. A pesar diso non é unha historia triste, é unha historia moi divertida. Que tamén destacou a representante de Barbantia, Encarna Pego, formou parte do xurado e apuntou que se trata dun traballo cunha historia que é importante recoller. Normalmente, a vosa idade, o máis frecuente é que todos esteades sans, fortes, cheos de alegría, cheos de saúde, pero o escritor quixo inventar unha historia na que non era así. Entonces, pois hai esa nena a que lle pasa un incidente un día e pois ten que deixar a súa casa e a escola para ir a curarse. E ali pois fai amigos, ali descubre a personalidade de outras nenas ou nenos que a veces uns son moi calados e non sabes por qué, outros que tamén parecen raros, outros que cando están no medio da clase se teñen que ir. É dicir, é unha vida diferente, pero que nos pode pasar a todos en calquer momento. E o que nos encantou da forma de narrar eso é que todo é con alegría, con moito inxenio, hai situacións moi divertidas. O alcalde da Pobra, José Carlos Vidal, pechou o acto recordando a figura de Carlos Mosteiro. Que seguro que todos os que temos certa edad, vos ainda erades moi nenos, pero, temos a imaxen de Carlos Mosteiro sempre, ca súa bandolera, paseando moitas veces polo pobo, co seu bolígrafo, o seu cuaderno, anotando cousas,
Eu, sobre todo eu, teño ainda algún recordo máis, porque era moi asiduo da biblioteca e o vía moitas veces na biblioteca. El escribía contos, así, libros, pois para vós, para as vosas idades, libros que ademais están moi ben e que vos animo a leer. Landesa recibiu o seu premio de 3.000 euros como gañador da 8ª edición do Carlos Mosteiro. O alumnado recibiu tamén un exemplar firmado polo autor e Nena Pingüín será entregado a todos os estudantes de primaria da Pobra.